están localizadas, digamos, la contorna de ríos Miñor y Azamans. Aquí, en la avenida de Curros Enrique, ¿vale? Que estamos aquí. 85 metros aproximadamente, el metro, digamos, original. Vale, esta calle discurrirá por construir un novo por detrás, de forma que esta sección, pues, ahora... No, no me tengo que estudiar ahí un montón de cosas. Se facilita bastante la circulación por lo que dice, porque... Sí quisemos estar aquí para informar de un importante avance administrativo, porque no día de hoxe pois licitamos estas obras de mellora de drenaxe nos ríos, na confluencia do río Miñor e Zamáns, unhas obras que teñen un investimento de 2,2 millóns de euros, que se sumamos ás expropiacións, o investimento total ascende a 2,6 millóns de euros, e hoxe pois a plataforma de contratos da Xunta de Galicia pois publica a licitación e, polo tanto, hoxe iniciamos a contratación destas obras de mellora de drenaxe na desembocadura do río Miñor e Zamáns, polo tanto, para paliar as inundacións, un investimento en total de 2,6 millóns de euros. As empresas interesadas en executar esta obra teñen ata o próximo 19 de agosto para presentar as súas ofertas. A nosa previsión é poder adxudicar as obras a finais deste ano e poderlas iniciar a principios do ano que ven, un plazo de execución de 12 meses e, polo tanto, bueno, no ano 2023 agardamos poder desenvolver estas obras.